Por unha banda, os mercados forman parte da historia socioeconómica do noso país. Por outra banda, autores como Wellings, Do Campo e Regueira xa mostraron anteriormente como a paisaxe lingüística reflite a situación actual das linguas visibles no espazo público. Ante este feito, o objetivo xeral da nosa investigación tornouse doble. Por unha banda, buscamos axudar á caracterización dos mercados, pero tamén tomamos estes mesmos mercados como marco para coñecer a situación sociolingüística do noso territorio. Máis particularmente, o noso estudo permitiu-nos observar a estrategia comunicativa dos diferentes mercados e a vitalidade e valores de uso das diferentes linguas presentes no espazo mercantil. Nesta liña, quixemos comprobar como a escolla lingüística se ve condicionada pola situación actual do galego e do español en Galicia, mas tamén por influxo de fenómenos socioeconómicos como a turistificación ou a globalización. Ademais, quixemos ver se o facía dun xeito desigual en función da localización e da identidade corporativa dos mercados. Antes de afondar na nosa investigación e nos seus resultados, consideramos necesario definir o termo de paisaxe lingüística, o contexto sociolingüístico de Galicia e a identidade corporativa dos mercados tomados como campo de estudo da nosa investigación. Pois ben, o termo de paisaxe lingüística foi empregado por primeira vez por Gandhi e Borges para denominar as manifestacións de lingua escrita visibles no espazo público. Así, a paisaxe lingüística, tal como afirma Backhaus, estaría composta por signos lingüísticos, é dicir, por textos cun marco espacialmente definible. En resumo, o estudo da paisaxe lingüística permite coñecer a vitalidade das linguas e das comunidades lingüísticas, medir o influxo de factores como a globalización ou a turistificación e mesmo explicitar calquera tipo de violencia textual. Como afirma Rollo Cantón, calquera texto depende do seu contexto. No caso da paisaxe lingüística de Galicia, esta está determinada por un contexto situacional ben estudado, o contexto sociolingüístico de Galicia. No noso país existen dúas linguas cooficiais, o galego e o español. A relación entre ambas adoita definirse dende o ámbito académico con base en dous conceptos chaves, o de diglosia e o de substitución lingüística. Así, o galego e o español son empregados pola poboación en función da situación comunicativa. Como sinala Guillermo Rojo, o galego arrastrou a concepción de lingua baixa, pobre e inculta, e o español a de lingua alta. Ademais, esta situación, dende hai uns anos, transformouse, como sinala Monteagudo, nunha situación de substitución, na que aumenta o número de castelán falantes e diminúe o número de falantes de galego. Noutra orde de cousas, debemos entender que Galicia é un territorio non illado, é dicir, que establece relacións con outros territorios. Así, debemos considerar a existencia e presenza de outras linguas en Galicia diferentes do galego e do español, debido, por exemplo, a factores como a globalización, é dicir, a existencia de redes económicas e comunicativas transnacionais, o turismo, é dicir, a presenza de visitantes temporais de varias partes do mundo, e as migracións de habitantes que se asentan no noso territorio. Vista a potencialidade do estudo da paisaxe lingüística, e máis concretamente nun contexto sociolingüístico como que acabamos de definir, resta caracterizar os mercados tomados na nosa investigación como campo de estudo. Mas, que entendemos nos por mercado? Pois entendemos aquela articulación mercantil caracterizada pola concentración de varios negocios diferentes que operan nun mesmo recinto. Debemos destacar que, polo menos no caso de Galicia, os mercados son corporacións, é dicir, teñen unha entidade diferente a dos seus donos, xestores e a dos comercios que albergan os mercados. Neste sentido, os mercados podemos dicir que gozan dunha identidade corporativa particular. Entendemos identidade corporativa por aqueles elementos tangibles e intangibles que distinguen a unha organización. Debemos destacar que os mercados poden ser moi diferentes entre sí. Por exemplo, os mercados tomados como marco do noso estudo varían na súa localización, dous están en Vigo e dous en Santiago, pero sobre todo varían na súa identidade corporativa, xa que o mercado de abastos de Santiago e o mercado de Progreso son mercados orientados á venda de produtos como ovos, carne, verdura, peixe, etc.
Ademais, son mercados con moitos anos de percorrido, que buscan cimentar a súa identidade nesta idea de tradición e proximidade, como dous elementos que garantan a súa calidade comercial. Pero, no extremo contrario, a Galiciana e o Progreso 41 son mercados gastronómicos, de recente creación, ademais. O concepto de mercado gastronómico non é propio de Galicia, senón que foi exportado a imitación dos mercados que xa existían noutras cidades máis globalizadas e cosmopolitas, como, por exemplo, Nova York. Así, estes mercados cimentan a súa propia identidade nesa idea de modernidade e de cosmopolitismo. Son mercados, por exemplo, onde non falta oferta culinaria internacional. Outras diferenzas que é preciso tamén sinalar é que os mercados de abastos son mercados públicos, aínda que de xestión privada, mentres que os mercados gastronómicos son ambos os dous mercados privados. Pasemos agora a ver a metodoloxía da nosa investigación, o cal foi diseñado como unha investigación descriptiva cuantitativa, pero que tamén introduce a análise cualitativa dos signos lingüísticos. Comezamos por conformar un corpus nos que se incluíron fotografías de todas as manifestacións de lingua escrita presentes nos 4 mercados, pero por conveniencia metodolóxica restringimos a nosa mostra a únicamente aqueles signos lingüísticos nos que estábamos seguros que as corporacións mercantins foran os seus produtores. Así, partindo desta mostra, observamos en primeiro lugar a distribución lingüística da paisaxe lingüística, as linguas presentes e a súa frecuencia de aparición. Para iso, clasificamos os signos lingüísticos en función da súa lingua ou linguas fonte. Posteriormente, observamos os usos das linguas presentes na paisaxe lingüística. En este sentido, diferenciamos, en primeiro lugar, aqueles casos nos que a presenza dunha lingua viña motivada por causa de terceiros, daqueles nos que a presenza viña determinada por unha escolla verdadeiramente voluntaria das corporacións. Finalmente, unha vez feito isto, clasificamos os usos voluntarios de cada lingua en función do seu propósito. Partimos así da diferenciación entre a función informativa e simbólica das linguas que xa explicitara anteriormente Landry e Bourgis en 1997. E cales foron os resultados da nosa investigación? Pois en primeiro lugar, estes resultados amosaron estrategias comunicativas diferentes por parte das corporacións. É certo, sí, que en todos os mercados observamos unha paisaxe multilingüe e, ademais, un predominio das linguas cooficiais de Galicia como linguas vehiculares. Porén, tamén é certo que cada mercado presentaba unha particular distribución lingüística. No caso do mercado de abastos de Santiago, observamos un uso predominante do galego como lingua vehicular, pero tamén un uso desta lingua con función simbólica, en tanto que era a lingua empregada no nome do recinto. Destaca a presenza do galego mesmo en carteis orientados a un público foráneo. Con todo, seguramente por influxo do turismo, achamos a presenza de outras linguas como o español, o inglés ou o francés, naigún que outro signo lingüístico. Queremos destacar ademais que esta aposta polo galego que fai este mercado é totalmente consciente e voluntaria, e que por iso no ano 2001 o mercado recibiu o Premio Manuel Beiras. Pasamos agora a ver os resultados do mercado do Progreso, onde tamén observamos que o galego era usado no nome do mercado. Pero, informativamente, a corporación xa apostaba xa non só polo galego, senón tamén polo castelán, de forma un pouco indistinta, sen motivación aparente, aínda que víamos máis usos informativos do castelán que do galego. De feito, notamos na nosa investigación como cartéis que anteriormente estiveran redactados en galego foran sustituídos agora por novos en español. Ademais, registramos a existencia de inglés, pero únicamente en varios signos referidos ao parking do recinto. Consideramos esta palabra, parking, un préstamo lingüístico, seguramente motivado pola globalización lingüística, pero somos tamén conscientes de que este vocábulo xa está altamente introducido no galego e no español, polo que non advertimos no seu uso ninguna intención evocadora. No mercado da Galiciana, os resultados varían bastante. Observamos que, salvo contadas excepcións, o español é a lingua vehicular e tamén a lingua elixida para o nome corporativo. Observamos moi poucos usos informativos de inglés e do galego, pero sí vemos
usos connotativos de inglés e do multilingüismo en xeral. Por último, a escolla do Progreso 41 é a máis rechamante de todas. Como no mercado anterior, a lingua vehicular é o español. Non atopamos máis linguas de feito que cumplan unha función nomeadamente informativa neste mercado. Porén, na nosa investigación consideramos que a lingua máis visible no mercado é o inglés. Por qué? Pois porque esta é a lingua empregada no nome do sitio, do mercado. O mercado chamase Progreso 41 Urban Market. Dende o punto de vista do receptor, a primeira parte do nome é ambigua. Pode estar tanto en galego como en español. A segunda parte, non obstante, está en inglés. Así, consideramos que o inglés é a principal lingua empregada con función simbólica neste mercado. Resulta moi rechamante, ademais, que non atopamos ningún signo lingüístico con presenza de galego en todo o mercado. Comparemos, por exemplo, estes dous signos semellantes. En ambos, consideramos un uso simbólico e evocativo do multilingüismo. Porén, no signo da galiciana, observamos tamén a presenza do galego, pero non no do Progreso 41. Vemos así que no do Progreso 41 están representadas comunidades lingüísticas que seguramente nunca foran visitar este mercado, pero non vemos representada a comunidade lingüística galega, que seguramente sí que accedera alguna vez a este mercado. En definitiva, a nosa investigación amosa a correlación entre os resultados e a localización e as identidades dos mercados. Así, a localización influye na presenza das linguas con función informativa. Observamos unha maior presenza do galego nos mercados de Santiago e unha maior presenza do español nos de Vigo. Ademais, observamos un maior uso das linguas estranxeiras con función informativa nos mercados de Santiago. Seguramente, isto está motivado por un maior número de turistas que acuden a estes mercados. Por a súa banda, a identidade dos mercados influye especialmente na escolla lingüística motivada por intención evocadora. Vemos como galego máis empregado nos mercados tradicionais que nos gastronómicos, pero tamén como o uso do inglés, do español e do multilingüismo en xeral é empregado con función simbólica de forma máis pronunciada nos mercados gastronómicos. Así, podemos afirmar que os mercados de abastos se serven do galego para explicitar unha identidade cimentada, como dicíamos antes, nesta idea de tradición e proximidade. Comentaba Gondar Portasani como non todas nos relacionamos igual coas linguas, mas tampouco co tempo. En esta liña, a antigüedade dos mercados volvese algo positivo nestes mercados de abastos. Así, vemos como, ademais da lingua, o mercado do progreso emprega a etiqueta dende 1908 para evocar esta idea de tradición. Por a súa banda, os mercados gastronómicos fan uso do español, do inglés e do multilingüismo para explicitar unha identidade cimentada na idea de modernidade e cosmopolitismo, como dicíamos antes. Notamos, porén, unha diferencia. O Progreso 41 reniega de todo tipo de relación coa súa localización. Podería estar situado en Vigo, sí, mas tamén en Buenos Aires, por exemplo, onde, por cierto, existe un mercado de progreso tamén. A súa paisaxe lingüística non revega ninguna relación coa realidade galega nin coa realidade de Vigo. Por outra banda, o mercado da galiciana sí fai explícita esta idea de proximidade, pero o que pasa é que non o fai a partir da súa escolla lingüística como os mercados de abastos. Xa que o nome está en español, como vimos, faino a partir do contido dos seus signos lingüísticos. Os nomes, é dicir, o nome da galiciana, ou coa etiqueta Mercado Gastrogalaico. Para concluir, entón, o estudo da paisaxe lingüística permite coñecer a estrategia comunicativa detrás deste tipo de corporacións, a vez que nos permite afondar na situación sociolingüística do país. Deste xeito, o contexto sociolingüístico converse coa situación particular de cada mercado. Debemos entender a escolla lingüística, entón, non como arbitraria, nin como reflexo fidedigno da identidade lingüística das persoas detrás dos mercados. Así, as corporacións fan a súa escolla en función das súas hipóteses acerca do seu público potencial, mas tamén da súa identidade e das súas opinións e actitudes cara as linguas. Neste sentido, na nosa investigación vimos
Como a escolla pode variar en función de se se quere empregar unha lingua cunha función informativa, primando a comprensión dos textos por parte do público, ou de se se quere evocar certos significados coa lección das linguas. Con todo, en calquera dos dos casos, o que vemos é unha estrategia acorde aos propósitos das corporacións, uns propósitos nomeadamente comerciais, pero que en algúns casos tamén pode ser lingüísticos. Así, a escolla pode vir motivada pola intención de facer un acto de militancia lingüística.